Como surxiu este libro? Bom, de un pedido da Facultade de Letras de Lisboa, dun proxecto que trataba de investigar que pensaban os países da lusofonía sobre Portugal. Primeira sorpresa, países da lusofonía. Países na zona do século XIX son os únicos interrogados a propósito de cualquier cousa de que se trate. Mas explicar Portugal sin considerar Galicia é quase imposible. Dese proxecto chega a noticia a xente da través e o pedido para editarlo en forma de libro. Basicamente, ese é a súa orixe, a súa historia. Como está estruturado este libro? A fórmula do pedido explica tanto as características como o tamaño, como aspectos até estilísticos. Había que ser moi sintéticos, propuñase un traballo quase dicionarístico, había que ter unha linguaxe clara divulgativa, había que utilizar a poder ser cromos ou elementos iconográficos, e ser máis ou menos sintéticos para os últimos 500 anos. Que pode encontrar o leitor portugués? En principio, o leitor portugués era o alvo. Explicarlle a propia historia de Portugal ligado irremisiblemente a Galiza aos portugueses era un dos meus objetivos consentido polos organizadores. Porque, como todos os países, a súa historiografía tamén é chauvinista. Hai discursos como que, bom, no mellor dos casos, a Galiza é un bocado extendido de Portugal. Bom, históricamente iso non é así. E hai moito que perfilar e hai un traballo tamén didáctico. Entón, vai encontrar unha explicación con rigor, xustificada, máis breve, da historia conxunta con a Galiza. Que vai encontrar un leitor galego? Pois vai encontrar toda esa mesma historia, que tamén é interesante para o leitor galego, da historia antiga partillada con Portugal, e vai encontrar os fundamentos da autorreflexión e do nascimento do galeguismo moderno que vai íntimamente ligado a Portugal. Por tanto, van a encontrar rigor máis comprimido, dunha maneira atractiva, creo eu, moi breve, 128 páxinas, e todo necesariamente forzado, exixido polas condicións do proxecto aquel que en orixen provoca a saída deste libro.